Retomamos a tramitación parlamentaria unha vez finalizado todos os trámites e a información pública preceptiva dunha lei importante nesta legislatura, me refiro á Lei de Inclusión Social de Galicia. Remitimos con carácter inmediato á Cámara este texto legislativo e un paso máis no compromiso con aqueles que máis o precisan non dos peores momentos económicos que está a atravesar Galicia. Máis compromiso cuantitativo e máis compromiso cualitativo. Máis compromiso cuantitativo, todas as cuantías que contempla a nova lei de inclusión social son maiores das que se viñan recibindo a toda agora por parte das persoas que teñen dereito a renta de integración social de Galicia. Máis compromiso cualitativo, e así melloranse as sinerxias entre os servizos sociais e os servizos de emprego para lograr o antes posible unha verdadeira integración social e laboral. En este mesmo objetivo arrisga, faise por primeira vez compatible con rendas salariais de posibles traballos que podan conquerir no mercado laboral as persoas beneficiarias da renta de integración social de Galicia, suposto que neste momento supoñía unha incompatibilidade.